Bueno, vamos a ver. Esta tarde va a actuar Javi Bombín Experience, The Phantom Drasters de Ourense, va a tocar tamén The Charrans, que é o seu estreo en directo, é un grupo novo de punk de aquí da Guarda. Vai tocar tamén de Boas, que tamén son de Ourense, que bueno, é un rollo rockabilly ou blues aí garajero aí, moi bo. Como vai discurrir, non o sei. Iso é cal está sendo a resposta que está desde todo ese moita xente, viñeron moitos postos. Bueno, xente, a verdade que hai pola mañán hubo máis co ano pasado, porque ao final o tempo acompañou e, bueno, veo bastante xente. Postos, en realidad este ano hai algún menos porque o tema da chuvia e tal botou un pouquiño a xente para atrás. Algúns veñen a montar ahora pola tarde, veñen a montar a partir de ahora pola tardiña. Bueno, pero estamos contentos porque hai movimento, mírase, hai bo tempo, hai sol en Galiza, que se sepa que hai sol en Galiza. Estamos contentos. A resposta final nunca se saberá, isto é sempre unha incógnita, pero contamos con que a xente apoie o evento, participe del, goste del, que disfrute, porque para iso se fai, para que a xente disfrute dunha xornada de música de que abarque todos os estilos e que o pasemos todos ben o mellor posible, en amistade e coa música, que é o máis importante da nosa paixón. Pois vou a pinchar algo de electro-funky con toques tamén de trip-hop. Vou non facer cunha controladora porque estou preparando aínda o equipo analóxico. Bueno, vai ser un pouco tirar pa diante, co improvisado tamén un pouco. Contote de todo, contote hasta o que non teño. A ver, vin na bici aí, non é que truxera todo na bici porque é imposible, pero a ver. O primeiro, temos aquí unha recopilación de camisetas e discos e todo de viejas glorias e grupos de ahora. Temos Winning Numbers, os Loopholes, os Simios, Area, Xerrock, de todo. E despois veño eu ca miña marca con Exfico, que trae aquí todas as camisetas con precios especiais po día aí po mercado. Coleccións novas, de todo. Tamén estamos con Weekend Islands, proxecto aí do tempo libre, con surf e todo, que traemos as fotos dos seus viaxes e experiencias. E tamén temos as fotos de Yago Alonso, un tipo que algunha vez vai a sacar algunha fotiño así de conciertos e tamén as vende. Aquí é onde se ve que estes discos son feitos aquí na feitos na Guarda, Isto é a escena local. Merchandising de todo tipo, al buen precio. E ao final, aunque fallas fotos de viaxes e o que sea, todo está influenciado pola música, é o que nos move, por iso estamos aquí. Face.
Bueno, sí, estamos en el, voy a tocar en el mercado de la música hoy. Tocaré temas propios, sobre todo. Y bueno, la temática viene siendo pues, lo que me da bastante por culo: la civilización, el apoyo a la naturaleza, el amor libre y la lucha, sobre todo. Voy a entrar a grabar este verano. Va a grabar ahí un colega, Carlos Gómez, que hace tatuajes y tal. Y bueno, Macua venderá mis CDs y mis chapas también. Pero bueno, eso es todo. Macua, ¿eh? ¿Eso es verdad que vas a editar ti aquí a las noves, a las joves promesas de la música guardesa cantautores? Bueno, ahora mismo no puedo asegurar nada porque ya sabes cómo van estas cosas da producción edición. Ainda no llegamos a ningún acuerdo porque bueno, Javi Bombín exigió prostitutas ahí no no contrato. Así que bueno, hasta que no haya nada confirmado, no queremos adiantar acontecimientos. O que sí, quería consultar ya a Javi, si en el concierto de hoy te han pensado sacar a pirola. Lo de la pirola, todo depende si Macua me lo pide, si no, no. Trabajaremos, Nelo.
Pois moi boas, estamos moi agradecidos aos amigos de Música Nómada que nos invitaron a pasar aquí unha tarde estupenda e bueno, unha boa acollida, eu penso, que tivemos os Phantom Drasters. Que vos ia dicir, que tal vos tratan aquí o do mercado de música? Pagan vos moito, vos viñeches solo polos cartos, teñen? No, si, aquí fixemos un trato e nos pedimos un millón de euros e que senón que non viñamos, pero bueno, final Quique, como sabe que cumplimos máis ou menos, accedeu a pagarnos esa cantidade. Hoxe vamos facer 3 horas seguidas de concerto de Tecno House Progressive, Tecno Megamix. Estade preparados para todo o que vai suceder nestes lugares. Hai que apoiar a Estea, hai que apoiala. Xa paso de seguir facendo. Somos os charráns e vimos a roubar o peixe dos que non nos queren dar. E non somos Straight Edge. No, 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 no. Eus, no. Los mayores héroes. Porque gritan en la oscuridad, toda una vida empeñada por soñar. Su único la libertad. Mayores héroes son desconocidos. Sufriendo el horror, toda una vida muriendo en pichón, donde la rabia se torna en dolor, donde se encoge el corazón. Los mayores héroes son desconocidos. Los mayores héroes están detenidos. Contra la justicia, aunque con su lucha aún serán torturados hasta reventar, hasta reventar, hasta reventar con la sociedad, por querer protestar de la sociedad no acabarán hasta reventar. Contra la injusticia, hoy te consulta, hoy serán torturados. Viñemos a Guardia, estamos no pueblo vendo uns concertos, o mercado da música está bastante ben,
todo montaron, la organización está muy bien. Inda non, e de pasar a repasar ven todas as caixas. E bueno, como ves os amigos, toda a xente ao alrededor está a espera do seguinte grupo. E moi bo rollo. E bo día. Acompaña o día. Entraron a casa, tomaron las plazas, antes de ir a lajar. Come on.